moderna, cun peso das TIC cada vez máis importante, unha Galicia que conta cunha industria forte, líder en produción de enerxía renovable, con sector primario, con sector naval, con automoción, con sector de servicios, con emprendemento, unha Galicia líder no turismo, coa bandeira do Camiño de Santiago, que quere mostrar ao mundo a nosa gastronomía, as nosas cidades, as nosas vilas, o noso rural, a nosa fermosa costa. Unha Galicia vertebrada, con estradas seguras e con sendas que inciten e inviten a unha mobilidade sostible. E, por suposto, unha Galicia de fogares dignos, de calidade e a precio asequible. Esa é a Galicia pola que traballamos día a día dende o goberno galego. E ese é o futuro no que, por suposto, todos nos queremos. Este goberno, liderado por Alfonso Rueda, cada día ten un reto. Queremos avanzar e para cumprir esos retos non podemos parar. No ámbito que me compete, a vivenda e a planificación de infraestructuras, créame, hai que traballar día a día. E teño a fortuna de ter un excelente equipo porque temos que ordear, temos que planificar, temos que construir, temos que desenvolver solo onde poder construir, temos que rehabilitar, temos que humanizar, temos que vertebrar. En Galicia temos máis de 5.500 kilómetros de estradas de titularidade autonómica e cada ano imos incrementando máis treitos. Estradas coas que contamos cunha planificación de conservación e mantemento. Este presuposto 2025 nada máis e nada menos que 68 millóns de euros partida destinada a conservación e mantemento. Ao longo destes 2 días deste foro económico escoitamos e acabamos de escoitar a varios expertos de distintos sectores como o turismo, a construción, a minería, o agro, que din que necesitamos e precisamos unhas infraestructuras competitivas, unhas infraestructuras axeitadas. Dende logo, dende a Xunta de Galicia asumimos esta responsabilidade. Onte mesmo saía publicado no perfil de contratante un novo contrato de conservación e mantemento e vialidade invernal das nosas estradas para os vindeiros 4 anos por importe de 184 millóns de euros. E, por suposto, precisamos ese mesmo compromiso das estradas estatais. Quero recordar que levamos máis de 15 anos reclamando a transferencia da AP9, que é unha infraestructura fundamental que vertebra a nosa comunidade de norte a sur. E me ides permitir que a expresión de que non podemos entender a tozudez do Goberno Central porque ni tan sequera entra a debater esa proposición de lei orgánica aprobada por unanimidade de todas as forzas políticas do noso Parlamento Europeo e do Parlamento Autonómico. Vez tras vez siguen adiando, siguen retrasando ese debate no Congreso de Diputados desa transferencia solicitada, repito, pola unanimidade das nosas forzas políticas representadas no Parlamento. Ademais, trasladamos tamén as contas que suporá esa transferencia, as contas que suporá ese rescate, esa gratuidade, as contas que lle supón as bonificacións aplicables ata o final da concesión, esa é a pre. Por iso, non entendemos esa calada por resposta. Dende logo, dende a Xunta de Galicia, sí que temos que cumprir e cumprimos cos galegos e as galegas. Vimos de feito de rescatar 4 autovías de titularidade autonómica, eliminando así o coste da peaxe en sombra das autovías do Salnés, do Barbanza, de Ourense-Celanova e de Santiago-Brión. Este rescate nos permite aforrar máis de 330 millóns que xa estamos a invertir en novas infraestructuras. Estamos a traballar na prolongación da vía de alta prestación de Tui a Guarda, estamos a traballar no desdoblamento de Brión-Noia, na de La Sarria, continuar coa G59 e a Estrada Santiago e esta mesma semana, este mesmo luns, aprobamos en Consello da Xunta a prolongación da autovía da Costa da Morte. Porque así como temos que facer as cousas con determinación, con compromiso, porque temos moi claro que o noso único obxectivo é garantir unha Galicia mellor. E permitídeme que, aparte de falar de estradas, fale de sendas tamén, porque a Galicia que pensamos é sostible e segura. Levamos xa máis de 300 kilómetros de sendas executadas ao longo das nosas carreteras autonómicas. Sendas pionís e ciclista, estamos xa
No segundo plan, porque queremos 120 kilómetros adicionais a executar ata o 2027. Son actuacións demandadas pola veciñanza, polos turistas, polo visitante, polos concellos, e son actuacións que levou a Galicia a ser merecedora dun recoñecemento, dun premio na Comisión Europea pola excelencia en seguridade viaria por noso plan de sendas, e isto nos incita a seguir a traballar nesta senda, permítame a expresión. Pero, ademais, dende esta Consellería, a través da Axencia Galega de Infraestructuras, a través da AXI, temos proxectos de grande envergadura. E un exemplo aquí en Coruña é o novo Choac. Novo Choac cuya inversión superará con creces os 500 millóns de euros. Tamén temos en marcha a ampliación do Hospital de Santiago, do Hospital de Ferrol, do Complexo Hospitalario de Ourense e o novo Montecelo en Pontevedra, que estamos a piques de rematar. Como ven, temos traballo abondo, pero o prato forte desta Consellería, por suposto, pero tamén desa legislatura, é a vivenda. Dende que tomei posesión como conselleira nesta nova Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructura, levamos xa moito traballo feito. Neste pouco máis de ano de legislatura, temos en marcha máis de 2.200 novas vivendas de promoción pública en distintos procesos de tramitación, 900 delas xa iniciada a súa construcción. Porque temos un reto e un objetivo claro. Queremos duplicar e imos duplicar o parque público de vivenda, pasar das 4.000 ás 8.000 vivendas de promoción pública. Para iso tamén neste ano creamos, e xa está plenamente operativa, a nosa Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, a nosa Bipugal, que xa ten en marcha máis de 1.200 novas vivendas de promoción pública. Bipugal asume e asumirá compromisos firmes e traballará a pleno rendemento por unha Galicia con máis e mellores oportunidades en materia de vivenda. Lamentablemente, teño que dicir que seguimos á espera desa anunciada empresa pública do Ministerio de Vivenda que aínda despois de 7 meses non botou a andar. En Galicia somos moi conscientes, de todos modos, que este reto en materia de vivenda non é cuestión exclusivamente dun goberno autonómico. Temos que incentivar, por suposto, o sector privado, que é fundamental para incrementar a oferta de vivenda no mercado, e, por suposto, temos que comprometer e colaborar coas administracións locais que tamén teñen competencias nesta materia. Teño que dicir que a relación sen excepcións con todas as administracións locais está a ser excepcional. De feito, temos asinados xa varios convenios de cesión de solos. Asinamos cesión de solos co Concello de Pontevedra, co Concello de Lugo, de Teo, da Estrada e de Lalín, e xa temos en licitación nestes concellos máis de 350 proxectos en redacción. E temos moi avanzadas as xestións en Sanxenxo, en Bueu, en Ames, en Carballo, en Narón, en Vila García, en San Cibrao das Viñas, espero que tamén en Santiago, e precisamente a vindeira semana firmaremos a cesión de solos co Concello de Coruña. Pero non só é construir, como ben dicían, necesitamos solo, chan, no que poder construir. Hai falta de solo urbano, hai moito solo urbanizable ao longo da nosa xeografía, pero hai falta de solo urbano. E por iso diseñamos unha estrategia de desenvolvemento de solo residencial que xa está plenamente operativa. Contactamos xa cos concellos vinculados con esa estrategia que permitirán desenvolver solo, habilitar solo onde poder construir ata 25.000 vivendas, 20.000 delas serán protegidas. Estamos a traballar neses proxectos de interese autonómico nas 7 principais cidades, xa temos adxudicados e a Xunta de Galicia tomará a iniciativa. Ela mesma urbanizará eses ámbitos, adquirirá ese solo e concursarase esos solos para que se construa vivenda pública, vivenda protegida, pero, por suposto, tamén vivenda libre. Teño que decir, e o digo con orgullo, que noutras comunidades autónomas nos miran con envexa a Galicia desa colaboración que estamos a ter entre todas as administracións. Por iso queremos tamén, por suposto, axudar as administracións locais. Temos establecido unha serie de programas e de axudas pioneiros, novedosos, que xa temos en marcha, como os préstamos a interés cero, a devolver nun prazo de 8 anos para que as corporacións locais poidan desenvolver solo, podan adquirir solo no que construir vivenda protegida, ou incluso podan promover vivenda directamente eles ou en colaboración pública-privada. Tamén
temos diseñado un programa novo polo cal aqueles concellos que así o desexen, que teñan suelo de titularidade municipal para construir vivenda protexida, pero que está en desuso, nós, dende a Xunta de Galicia, tramitamos procedimentalmente o procedimento, concursamos eses solos para que promotores e cooperativistas poidan acceder a eles. De feito, xa temos asinado o primeiro convenio co Concello de As Pontes. Tamén temos axudas para que os concellos poidan rehabilitar as súas vivendas de titularidade municipal e poidan destinalas a alugueiro de veciños ou incluso de traballadores dese concello. Unha liña de axudas que permitiu, polo de agora, rehabilitar máis de 350 vivendas que hoxe en día son un alugueiro asequible, nunha vivenda de calidade rehabilitada polo propio Concello coa axuda da Xunta de Galicia e que axuda tamén a sentar poboación nos concellos máis pequenos. Pero dicía que é imprescindible a colaboración do sector privado, que tamén estamos a tener, e dunha maneira espectacular. Pero temos que axudalos, temos que incentivalos a que construan vivenda protexida. Temos agora mesmo unha liña de axudas aberta a promotores para que construan vivenda protexida. Unha liña de axudas que chega aos 50.000 euros por vivenda resultante se se destinan a alugueiro e aos 10.000 euros por vivenda resultante se se destinan ao réxime de venta. Temos tamén que darlle un pulo ás técnicas industrializadas, pois da escoita co sector sabemos da falta de mano de obra que temos neste sector que, por outra banda, tamén foi declarado estratégico a través da Xunta de Galicia no Consello da Xunta. Estamos a traballar co clúster de construción e cos distintos sectores implicados para darlle un pulo a estas técnicas industrializadas. Tamén estamos a concursar as parcelas que son titularidade da Xunta de Galicia para que promotores e cooperativistas poidan construir vivenda protexida. Pero non se trata só de licitar nin de construir, hai que axilizar. Temos que desburocratizar e por iso tamén acadamos unha serie de modificacións normativas, modificando, por exemplo, a Lei do Solo, a Lei de Vivenda, tamén creando unha serie de medidas excepcionais aplicables ata 2028, porque temos que desburocratizar. Estamos a piques de aprobar o decreto ECOM, que non ten outro obxectivo que axilizar e axudar os concellos nesas concesións das licencias, de modo que os certificados emitidos por esas entidades de conformidade municipal, que agora pasarán a depender o seu rexistro desta Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, terán os mesmos efectos que os informes técnicos e xurídicos municipais. Temos modificacións para converter os baixos en vivenda. Temos modificacións para permitir o remate dos esqueletos que temos ao longo da nosa xeografía co condicionante de que ao menos o 50% das vivendas resultantes sean protegidas. Temos tamén modificacións, por suposto, normativas no eido fiscal, deducción de ata 500 euros na cuota autonómica do IRPF para aquelas vivendas baleiras que se destinen a alugueiro, deduccións de ata 9.000 euros para as obras de reparación que se realicen nas mesmas, e tamén o noso programa Fogar Vivo, que pronto entrará en vigor e que busca incentivar a saída no mercado desas vivendas baleiras. Un programa que dará axudas aos propietarios que, tendo a vivenda baleira nos últimos 3 meses, a poñan en alugueiro con axudas de ata 16.000 euros, tanto para realizar reformas nese inmoble como para a contratación dos seguros de impago de rentas e dos seguros de multirrisco no fogar. Pero unha cosa temos clara, é que todos temos que remar na mesma dirección. E por iso, permitídeme que aproveite este foro para requerir e reclamar unha vez máis esa convocatoria da necesaria conferencia sectorial en materia de vivenda que temos que ter todas as comunidades autónomas, porque dende o Ministerio non se nos convoca dende o pasado mes de outubro. Pedimos que se deixen de facer anuncios e que escoiten as comunidades autónomas. Galicia está disposta, por suposto, a chegar a acordos. Claro que queremos participar. Claro que debemos participar nese plan estatal de vivenda porque temos experiencia e somos os que aplicamos eses programas da plan de vivenda. Paréceme estupendo, temos que dialogar e iso é o que estamos a exixir ao Ministerio, porque dende Galicia tomamos moi en serio os nosos retos, temos que garantir unha vivenda digna e accesible a todos os galegos e as galegas. Falamos de construción, falamos de mobilizar vivendas baleiras, falamos de conversión de baixos en vivendas, de remate de esqueletos, de desenvolver solo residencial, de axilizar, de desburocratizar, dos proxectos de interese autonómico, da SECOM, pero tamén temos axudas, moitísimas axudas. Permítame
Permítame só que mencione algún delas como exemplo. Agora mesmo temos en marcha as axudas para a compra de vivenda protexida, que alcanzan os 20.000 euros. De feito, este mesmo fin de semana, este mesmo sábado, estiven aquí en Coruña dando conta de que se concederan, polo de agora, ainda está aberta, 78 liñas de axudas no Concello de Coruña para a compra de vivenda protexida en Xuxán. Tamén temos axudas para a compra en centros históricos. Aquí en Coruña, al ser área resurbe, son 15.000 euros de axuda para quen compre unha vivenda. Temos axudas tamén, por suposto, para menores de 36 anos en concellos de menos de 10.000 habitantes. Temos, por suposto, o noso aval bancario, aval mozo, e aval bancario para a vivenda protexida para cubrir ata o 100% do importe da hipoteca, porque queremos axudar tamén a adquirir vivenda. Temos un forte compromiso coa nosa mocidade. De todas as vivendas que imos construir, o 40% destas vivendas serán para mozos en réximen de alugueiro e as que construamos para venta, o 25% como mínimo, tamén serán para menores de 36 anos. Temos xa en marcha os nosos aloxamentos compartidos para menores de 36 anos, con ese alugueiro temporal de ata 3 anos para facilitar a emancipación. Licitamos a redacción de proxectos en Santiago, en Lugo e en Vigo. En fin, temos axudas en todos os eixos para a mocidade, para promotores, por suposto para concellos. Pero todo isto só podemos facer se temos orzamento. Teño que dicir que temos a sorte de que esta Consellería conta cun orzamento histórico en materia de vivenda. 240 millóns de euros exclusivamente destinados a vivenda. De feito, triplicamos o orzamento para a construción de vivenda para o desenvolvemento de solo con respecto ao orzamento do ano pasado. O compromiso, como ven, é firme e sen fisuras. Sei e acado que todos os aquí presentes nos acompañen, axuden a este reto común que temos entre todos e remato xa. Simplemente agradecendo de novo esta oportunidade para o peche destas xornadas de traballo que sei que foron inspiradoras para construir entre todos a Galicia que ven. Gracias.